Achegámonos ao Congreso Nacional de Hospitais e Xestión Sanitaria que estes días reúne en Santiago a máis de 2.000 profesionais da medicina. A marxe das mesas de debate e dos numerosos expositores de empresas, o encontro tamén ofrece un espazo para coñecer os proxectos innovadores que xa están funcionando en Galicia ou en fase de implantación. É o caso de Cirus, un sistema de planificación e xestión do bloque cirúrxico desenvolvido por Bahía Software. É levar un control de todos os pasos que son necesarios realizar para que unha intervención cirúrxica se realice correctamente. Dende a fase na que o profesional, neste caso o ciruxano, pues, recomenda a un paciente facer unha intervención cirúrxica, pasando pola parte da planificación desa intervención, saber cando, en que quirófano, con que profesionais se vai a facer esa intervención, incluso controlando tamén todos os procesos que se realizan dentro do quirófano. Pois, o traballo que fai o anestesista, o traballo que fai as enfermeiras, facendo, por exemplo, os rexistros do material que se consumen durante a intervención, a plataforma onde se poden comunicar entre eles e onde todos sempre teñen información actualizada dese proceso.